Bueno, pues boas tardes a todos e a todas. Imos dar comenzo a esta sesión extraordinaria e urxente da Corporación Municipal e antes de entrar no día quero disculpar a ausencia de dúas persoas, dos compañeiros da Corporación, como é Marina Doutón Rajo, do Grupo Socialista, e Manuel Rodríguez Martínez, do Grupo Popular, que por motivos persoales non nos poden acompañar. Ben, antes de debatir os puntos, lógicamente hai que votar a urxencia e a urxencia justifica o equipo do Goberno, o alcalde neste caso, en que, de acordo co disposto no artigo 79 do Real Decreto 2568/86, de 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, no caso das sesións extraordinarias e urxentes, é preciso incluir como primeiro punto do do día o pronunciamento do Pleno sobre a urxencia. Bueno, a motivación da urxencia convocatoria deste Pleno ven motivada por dúas circunstancias que paso a detallar. No que atinxe a transferencia de crédito, por tanto, é preciso dotar orzamentariamente a actuacións que é preciso realizar neste exercicio para as cales ou ben non había crédito ou ben o crédito que había era insuficiente. E a título de exemplo, cito a aportación ao Obradoiro de Emprego, por exemplo, ou as subvencións do Agader, referidas a turismo ou outras actuacións. E no que atinxe o suplemento de crédito refírese á reestructuración orzamentaria de cantidades que foron obxecto de aplicación de remanentes e nas cales non se consumiu o crédito previsto e tamén, a título de exemplo, citar o plan Reactiva, por exemplo, que se gastou menos do previsto, do que estaba dotado orzamentariamente, o plan de axudas ás familias que lle pasa exactamente o mesmo, o dos servicios sociais que estaba sobredimensionado, e, por tanto, visto o estado de execución no mes no que nos atopamos, e facendo unha proxección do que queda de ano xenerosa, fai prever a existencia dun sobrante das citadas cantidades. Esas cantidades que non se aplicaron, é preciso sustituílas por outras actuacións ou para outras actuacións tamén consideradas polo equipo de goberno urxentes e que é preciso comprometer nesta anualidade para que non volvan a convertirse en remanentes. Esa é a xustificación da urxencia que sometemos á consideración do Pleno e, por tanto, temos que votala. Así que, votos a favor de celebrar este Pleno por urxencia. Votos a favor. 10 votos a favor. Votos en contra. Un voto en contra desperta Monforte. Abstencións. 3 abstencións do Partido Popular. Perdón, 4 abstencións. 3 do Partido Popular e unha do BNG. Ben, queda, por tanto, aprobada a urxencia. Sometemos, entonces, a debate os dous puntos. Como versan sobre o mesmo, vamos a acumular o debate, ainda que despois votemos por separado, pero o debate prácticamente é o mesmo, transferencia de crédito entre partidas ou suplemento de crédito, modificación de crédito unhas partidas a outras. Así que, don Emilio, non sei se quere intervir. Sí, grazas. Boa tarde a todos os presentes neste salón. Ben, espero que, dadas as circunstancias de que vanse debatir nun único punto, espero que teña, sea xeneroso no tempo, senón os que temos 3 minutos, vai nos ir xusto. Ben, primeiramente, falamos da urxencia. Nosotros abstivémonos porque realmente, despois de ler a documentación, incluso en algunha dos informes, deixa entredito esa visión súa da urxencia, nos abstivemos. Con respecto ao punto primeiro que se nos documentou, primeiro hai que dicir que a parte da urxencia
todos traballamos, todos temos que facer, non? E creo que se vostedes, dentro do equipo de goberno, que a legalidade os asiste, faltaría máis, pero tamén, pois, o lunes puderon haber chamado por teléfono con calquera circunstancia, dicir, mira, o mércores vamos ter un pleno extraordinario, e non agardar ao martes que recibimos a citación ás 10 da mañá e a documentación ás 9:30, e toda esta documentación, pois, a veces hai que, para facer un voto, digamos, de rigor, hai que valorarla na súa xusta medida e o tempo, pois, é o que temos, non? Con respecto ao punto que da transferencia de crédito, bueno, pois, máis do mismo, non? Como do que ven vostede falando, evidentemente, falase dunha partida orzamentaria que é a 338, 22.6.99, que é o adxudicado no orzamento xeral do Monforte ás festas, inda que no propio programa aparecen 300.000 euros, incluso outra partido que é o 14.800, no 22.699 son 300.000 euros, e aquí nesta transferencia negativa falase de 232.000, e gustaríamos saber en que se van gastar o que se gastou o resto, non? Ademais e despois no tocante a moción, perdón, no tocante ao do remanente de tesorería, nosotros o 24 de abril, naquele pleno extraordinario que se fixo o primer pleno telemático nesta casa, pois xa podemos adiantar, non? E esta transferencia de créditos, ou esta transferencia, non, esta iniciativa que vostedes estamos falando da modificación orzamentaria, pois vennos a dar a razón. Nós daquelas falábamos de que non nos parecía que era o xeito máis, a fórmula máis axeitada de como fazer as cousas. O importante sería mirar que investimentos iban a gastar os cartos, que obras iban a levar, que actividades iban a facer, dotar o orzamento e despois liberar a cantidade económica correspondente. E agora, pois, véñenos a dar razón. Primeiro, xa vostedes no pleno, creo que foi do mes de maio, xa se autoemendaron a vostedes mesmos. O equipo do PSOE autoemendou o equipo de goberno. E agora vimos outra vez con outra, digamos, outra mutación económica, para entendernos. E hai cousas que nos parecen que se dan de baixa nas propostas, unhas que dicen que non vai dar tempo de gastalos ou non vai dar tempo de invertilos, e, polo tanto, e por contra, hai outros que van a ser así. Nosotros, a parte de profundizar máis no estudo, o que podemos resumir é que estáse gobernando, e nunca pensei dicir isto, que se está gobernando a bandazos. Estás gobernando a salto de mata. Que aquí hai unha cartida económica que pensábamos que se íbamos a gastar. Vamos a ver, se xamos serios. Se as cousas se fan como daquela falei, dicir, bueno, hai un proxecto e íbamos liberando partidas económicas para aquelo, e agora non teríamos estes problemas. É certo que daquela vostede xa sabía ou barruntaba aquela posibilidade de que o goberno do Estado español se fixera cos remanentes de tesorería dos concellos, e había unha premura daquelas importante para evitar dentro do Concello de Monforte aquelo. Despois, co tempo, o pasado lunes, vimos que foi todo o contrario, e queremos pensar que ten algo que ver esa ausencia, inda que non queren dicilo, con esas medidas. Nosotros, en principio, non valoramos máis que o contido en sí, senón as formas e as cantidades económicas que sexan, pois, que non volvan a ser outra vez dentro de outro mes ou 2 meses teñamos aquí outro pleno extraordinario para volver a fazer outra modificación. Cosas hai que planificalas, e isto, pois, é o que botamos en falta. Xa se me acabou o tempo, grazas por o tempo, agradezcolle que tuvese a consideración isto. Moitas gracias, don Emilio. Duplicou vostede o tempo, pero como dixe que fora generoso. Vale. Veña, señor Germán, don Germán. Sí, boas tardes. Bueno, nós tamén intentamos vir sempre con actitude positiva e, bueno, temos que decirlle que nós vamos a votar en contra de ambas as aprobacións, tanto a inicial de expediente de transferencia como do suplemento de crédito. Estamos aquí convocados para un novo pleno extraordinario urxente con unha nova modificación de crédito.
que xa é a enésima, polo menos. Efectivamente, o 24 de abril, ou sea, xa fai casi 150 días, convocou vostede un pleno para a modificación de crédito 19/2020. E a este respecto, fixo o noso grupo a correspondente reclamación e impugnación por estar modificando o capítulo 6 sin justificar a urxencia. Non había proxectos que indicaran que non podían esperar o presuposto seguinte, tal e como establece o artigo 177 da Lei de Facendas Locais. Mais adiante, noutro pleno, impúgnanse a se mesmos con outra modificación contra que tamén nós presentamos unha reclamación. Non paren de rizar o rizo, iso é feito. O sea, vostedes fan e desfan e fan que fan. Hoxe estamos diante dunha nova proposta de modificación que ten o mesmo defecto de forma que os anteriores. Por iso nos votamos en contra. Onde está a urxencia? Onde están os proxectos que justifiquen esta urxencia? Por certo, estamos a 16 de setembro e seguimos sin os proxectos que con tanta urxencia presentou o 24 de abril. Señor alcalde, decímoslo o máis elegantemente posible, está vostede facendo un uso abusivo da maioría absoluta que ostenta, por non falar da situación na que coloca a intervención. Como será o tema, señor alcalde, para que o interventor no seu informe, sen poñerlle reparo, si advirte da necesidade de revisar a urxencia? E cito textual: cousa distinta é que respecto da urxencia que xustifica este tipo de expedientes deber actuarse cun mínimo grado de reflexividade que evitase posibles disfuncións orzamentarias alén de supoñer forzadas interpretacións da norma de aplicación, máxime en casos como o presente no que se require deixar sin efecto idéntica modificación anterior basada en idéntica urxencia, se ven matizada pola situación de certa imprevisión actual. Vamos, que non pon reparo, pero que sí que o que temos que deixar é de rizar o rizo. Esa é a delgada liña vermella pola que traballamos. E non é só vostede, é todo o seu grupo, señor alcalde. O sea, están facendo e desfacendo continuamente, claro, despois vostede dice que nós vimos aquí a decir o non polo non, a negarnos absolutamente a todo, e non é certo. A nós chamounos poderosamente a atención que na páxina 6 no artigo 21 pon aprobación de los planes económico-financieros por el Pleno. No parágrafo 3 reflexiona a intervención sobre a cuestión de urxencia deixando escrito que a responsabilidade é do Pleno, o sea, a responsabilidade é nosa. Intervención díceo así, e como sabemos, os seus conselleiros van votar que sí, entonces isto vais a aprobar, vostedes van traer o que queiran, vamos a estar aquí 2 anos, vostedes van traer o que queiran, teñen 5.335 votos totalmente lexítimos, que xa o felicitamos varias veces, entonces, bueno, pero cando menos as modificacións de créditos son feitas dubidosamente, bueno, dubidosamente, ou rozando o largueiro, bueno, estamos sempre xogando en ese límite. Entonces, claro, nós queríamos aclarar que eso non nos parece xusto. Non nos parece xusto, efectivamente é absolutamente legal, eso non o dudamos, non poñemos en duda nunca que as cousas aquí se fagan legalmente, porque Muchas gracias, don Germán. Doña Cati. Gracias, buenas tardes. Bueno, nosotros el Partido Popular habíamos votado en contra cuando fue la incorporación del remanente. En su momento alegamos que no nos parecía demasiado claro la intención de dónde ese dinero se repercutiría en la ciudad de Monforte de Lemos. Nos fuimos enterando que, por ejemplo, el puente, la creación de ese puente nuevo sí que vendría ejecutada gracias a los fondos del remanente, pero eso nos fuimos enterando después por la prensa, por usted, porque lo decían los medios de comunicación o aquí en el Pleno. Entonces votamos en contra por ese motivo. Vamos a abstenernos básicamente porque seguir votando en contra es como darse golpes contra la pared, realmente, un poco también por lo que dijo Germán, ¿no? Pues la mayoría es aplastante y obviamente pues va a hacer lo que considere siempre oportuno. Pero sí vamos a aprovechar nuestro turno de palabra
Pues, por un lado, lo de la urgencia, que aunque usted lo explicó aquí al principio del Pleno, seguimos sin ver claramente la urgencia de la celebración de los plenos. Me gustaría que ahora en su turno explicara por qué no se puede debatir esto en el pleno del 30. Del 30 no sé qué día es, el día 28. El lunes 28, ¿no? Porque hay 8 o 10 días de diferencia, ¿por qué no podemos debatir? Porque tendríamos más tiempo para estudiar este asunto, para venir aquí a lo mejor con preguntas más detalladas. Porque a mí no me quedó muy claro por qué no se podría debatir en el pleno del 28. Entonces, me gustaría que me lo volviera, si pudiera, volviera a aclarármelo, lo aclarara con mayor amplitud. Por otro lado, lo de las partidas, pues echaríamos un poco en falta. Vemos que aquí lo de las fiestas que se va a repercutir en otros proyectos, pero nos gustaría ver cada expediente, o sea, cómo se gasta. Y a lo mejor podríamos pedirlo, por supuesto, pero lo ideal sería siempre pues, que hubiera un expediente incluso electrónico, que a lo mejor sería todo más fácil para todos, y se pudiera incluir en pues en este caso, en el punto 1 de este pleno, si se va a gastar adquisición y equipamiento COVID-19, que se incluyera incluso el expediente relativo a esa adquisición de ese material para ver minuciosamente cómo se gasta el dinero. Porque si esto a nosotros nos cuesta, imagínese un ciudadano, ¿no? Y eso en cuanto al punto primero. Y que, por cierto, otra cosa del punto primero, el interventor en su informe dice que sería necesario en el procedimiento la Comisión de Hacienda. Entonces, según ley, pues dice que el artículo 179 y 188 de la ley dice claramente que en el primer punto, dictamen de Comisión Informativa de Facenda. Entonces, no se ha realizado, entiendo que porque es extraordinario de urgencia. Entonces, claro, ya estamos, dada esa urgencia que usted alega, nos falta esa Comisión de Hacienda. Entonces, pues por eso, que nos aclare un poco por qué no pudimos esperar al lunes 28. Y del segundo punto, pues lo mismo, le diríamos lo mismo que del primero, ¿no? Esos cambios que hace. Yo entiendo que las circunstancias sobrevenidas, y lo mismo que dijo Emilio, seguramente, pues a lo mejor con sospechas a que el remanente pudiera ser interceptado por el Gobierno central, pues a lo mejor decidió pues ya incorporarlo a nuestro presupuesto para poder hacer uso de los monfortinos. Así que podemos entender un poco que no hubiera un proyecto claro, que en ese momento lo requerimos, pero sí que esperamos que se vaya especificando más el gasto que vaya a hacer a futuro. Por nuestra parte, nada más. Gracias. Muchas gracias, doña Cati. Bueno, pues, don Emilio, en que se vai gastar? Dice vostede, saber o que se iba a facer, en fin. A ver, que se vai gastar non se preocupe, porque as partidas sabe cuáles son, e o que ainda non conoce, porque non o dixemos, son os proxectos concretos. Pero xa o diremos, non se preocupe. Iso fano todos os gobernos. Incluso houve outros que houve antes que este tamén facían o mismo, exactamente o mismo. Te podo dicir por experiencia, ademais. E outras administracións superiores tamén o fan, exactamente igual. Por lo tanto, desde ese punto de vista, creo que está clara a intención. E tempo de gastalos? Home, parte sí vai dar tempo a gastalos. Parte sí, porque parte, xa lle digo, van ser proxectos de obra menor e, por lo tanto, iso vai dar tempo a gastalos. Evidentemente, os proxectos máis grandes, algúns deles grandes, pois non vai dar tempo a gastalos, pero sí o que queremos é que dê tempo a comprometelos. E, por lo tanto, van a cumplir a súa función. Dice vostede que vamos a salto de mata? Para nada. Para nada. Porque isto que agora estamos e que vamos a facer agora, que nos vimos parados por culpa do COVID, en boa medida retrasados por culpa do COVID, xa o tiñamos previsto no mes de abril. Eu, se un día este ten moito interés, lle podo enseñar unha relación de proxectos que tiñamos desde o principio de ano, e verá que son os mesmos que van agora, os mesmos. Así que salto de mata en absoluto. O que pasa é que tamén hai que adaptarse ás circunstancias. As circunstancias este ano foron as que foron. E planificar, home, se lle estou dicindo que non vamos salto de mata, claro que planificamos. Estas obras non están pensadas de hoxe para mañá, non, porque os proxectos están xa aí, ou están redactándose, como é o caso da ponte que vostedes poñían. Despois de haber resolto o concurso, a empresa ganadora xa está,
se está contratado ese proxecto, pois está facendo o proxecto, que é o que toca. Outros proxectos están aí desde fai xa algún tempo, outros están rematando neste momento. Así que iso de salto de mato, falta de planificación, non é verdade. E logo, don Germán dice que vostedes que traemos aquí a enésima vez. Non, home, isto creo que é a segunda vez. Creo. Se iso é a enésima, entonces, vale. De acordo, pero dúas, Entón son dúas enésimas. O que lle acabo de dicir, usted, non hai proxectos hai. Don Germán, outra cousa é que vostede ao mellor quere xa saber todo como se fora o goberno, e non é así. Pero iso pasa aquí, no goberno de España, no goberno da Xunta, nas diputacións, en todos os sitios. O goberno vai sacando os proxectos conforme cree que é oportuno na acción de goberno. Falou vostede moito do informe do señor interventor. Efectivamente, a responsabilidade de quen toma as decisións sempre. Os informes son informes. E nós podemos tomar a decisión que queiramos como corporación. E eu que lle quero dicir é que vostede mesmo falaba de forzar a interpretación. Pois non a force. Non force vostede a interpretación. Non, mire para ali. Usted estamos falando do debate político entre este e eu. Entonces, os informes vão dicir o que queiran. Pero se usted fala de non forzar a interpretación, pois non force. É sencillo como eso. E doña Cati dice, por que non no pleno ordinario? Pois, explico con claridade. Porque ganamos tempo. Porque o que aprobemos hoxe hai que publicalo no Boletín Oficial da Provincia. Se esperamos a finales de mes, perdemos 10 ou 12 ou 15 días, que van ser moi importantes daqui a final de ano, para licitar e deixar comprometido o gasto dos proxectos grandes. Non dos menores, que os menores fanse en días, eso é pouca cousa. Pero os proxectos abertos levan o seu tempo, a súa tramitación. Entón, para deixar comprometido os fondos, sobre todo se algúns deles hai que deixaros afectados con algún convenio, pois convén que estén en disposición para poder asignar esos convenios, para ter fondos de outras administracións que axuden a levar adiante os proxectos. Entón, evidentemente, se ganamos 10 ou 15 días, nesta etapa do ano é moi importante, porque ao final, se nos votamos fora de diciembre, pois, de pouco nos vale. Así que, en este caso, o modo de non esperar ao pleno ordinario é iso, ganar tempo. Porque hai menores que se poden facer, pero hai abertos que vai ser xusto poder deixar comprometido o orzamento. E creo que interpretou ben. A veces hai circunstancias sobrevidas, nós se nos demos un pouco, digamos, non de prisa, sino por facelo naquele momento. Era porque, de alguma maneira, nós o que queríamos era que estes fondos que tiña de remanentes o Concello de Monforte se utilizaran en beneficios ciudadanos de Monforte. E era o que queríamos. Non queríamos outra cousa. E dice que non temos un proxecto claro. Sí, temos varios. É un pouco que lle dicía don Emilio. Varios. Usted se quer un día tamén xa habrá, temos os proxectos xa aquí prácticamente todos feitos. Así que, claridade absoluta. Outra cousa é que vamos ir sacando a medida que se vayan facendo, porque hai unha cuestión. Nos anunciamos as cousas cando se van facer. A veces outras costumbres era anunciar a idea, a intención, o proxecto, non sei que. Esa era unha retaíla de cousas que a veces incluso iso era tan largo que non se fixo nin a obra. Aquí facemos ao revés. E, por exemplo, vou poñer un exemplo, claro. Mire, nós na xestión que fixemos agora para mellorar o alumiado público, que, por certo, vamos a ser o único concello de España, en renovar o 100% das súas farolas urbanas e rurales. Porque hai moitos concellos que ten moito feito, pero a totalidade non ten ningún. Se me encarguei de que miraran ese tema. Vamos ser o primeiro. Bueno, pois nós aí temos que aportar 672.000 euros. Hai que sacarlos de algún lado. Porque temos que aceptar esas axudas de 2.600.000 aproximadamente, 2.500 e pico.
Porque ao final, con nosos, co que aporta o Concello son 300. A inversión creo que é relevante. Home, pois eu creo que merece, e só iso justifica que fagamos este pleno, para poder aceptar, ter crédito para poder aceptar e comprometer a nosa aportación a esa axuda para renovar a totalidade que falta das nosas luminarias, que, por certo, vai a supoñer que, según os cálculos dos técnicos, o que hizo o proxecto, non o que digo eu, o proxectista conocen ustedes perfectamente como a min, que é daqui de Monforte, prevé pasar dun gasto real actual de 382.000 euros en luz pública ao entorno dos 100.000. A un aforro de 280.000 euros ano. É dicir, que a aportación do Concello vamos a ter amortizada en menos de 3 anos, ou en 3 anos. Supoñendo que eso non sea exacto, que sea un pouco máis de gasto do que se dice, do que se prevé. Pero en 3 anos temos amortizado a inversión que facemos. Creo que non é unha mala inversión. Ten en conta os aspectos medioambientales e demais. Así que eu creo que simplemente por ese proxecto, que hai máis, xa yo digo, ademais eu creo que verán ustedes cando van presentando de interés, varios, relevantes, e algúns son menores, pero moitos son importantes, xa yo digo, verán como se convencen de que merece a pena haber tido este pleno extraordinario no día de hoxe. Don Emilio, segundo turno. Grazas. Ben, temos que felicitarnos, eu digo felicitarnos ao Concello de Monforte porque vamos ser un dos concellos que máis gasten en equipamentos contra a COVID-19, así como mascarillas e geles e demais, porque nesta transferencia de crédito aparecen nos 88.500 euros e habría que engadillos os 100.000 euros que aquelas estaban feitos do remanente de tesorería destinados a tal efecto. Entón, van sumar a cifra de 180.000 euros e por cierto temos que celebralo. Non sei se vai ser así. Entendan ben a retranca, non? E dice vostede que os proxectos xa os saberemos. Bueno, pois, do mesmo xeito que saberemos, vamos tamén, gustaríamos saber cales son os que se deixan de facer, porque cando se dan unhas importes de baixa nesta proposta, aparecen, se fan uns, pois vanse deixar de facer outros, como, por exemplo, sabemos que a Medio Saneamento se está facendo, pero en medio rural, intervención en inversión de reposición de infraestructuras, pois vai dar baixa 75.000 euros. Tamén nos chama a atención no tema do turismo, que, por exemplo, se dan na segunda iniciativa, se dá de baixa 100.000 euros de promoción turística e, ao mesmo tempo, na anterior iniciativa, na transferencia de crédito, aparecen aquí aportacións municipales ao proxecto de infraestructuras turísticas. É un pouco un remesido que a veces costa incluso dalo entendido. Eu, que non son economista, pois o mellor máis, non? Pero que estas cousas se fixeron, pois está á vista, non? E que hai que se van a deixar de facer inversións ou outras cousas que se prefería, pois, ou se preferiu invertir en outros lados. Nós o único que lle dicimos é que isto, se o proxecto eses que estaban xa estuvesen madurados, como di vostede que estuveran, pois xa virían aquí especificados máis ou menos, e espero pois que algún día pois os sepamos, non? Nosotros non vamos a votar a favor desta iniciativa, porque, sobre todo, no tocante ás festas, eu fui un partidario no momento, incluso cheguemos, creo que recibiu un Concello pois un escrito, unha instancia, agora estou falando de memoria, que eses gastos das festas fosen invertidos en paliar os problemas económicos derivados de non celebrarlas, porque sabemos que as festas teñen unha parte cultural, unha parte lúdico-festiva e unha parte socioeconómica, e, polo tanto, non podemos apoiar este tipo de transferencias. Moitas gracias, don Emilio. Gracias. Don Germán. Sí, efectivamente, era debatir alén de supoñer forzadas interpretacións da norma de aplicación, dice o informe do interventor. Non o decimos nós. Iso ten que quedar claro. E logo, nós, claro, tamén vemos pois un pouco de improvisación en todas estas cousas, porque, efectivamente, fais un plan Reactiva Monforte e sobran 860.000 euros. Daba para 2,5. Claro, só se gastou o 38%.
Eu non dudo que aquí teñen o número de traballadores, o número de empresas, pero isto cando menos está mal dimensionado. O sea, non é ningún reproche, pero sí que é certo que estará con nós que iso moi normal, moi normal. E nós sempre lle decimos o mismo, señor alcalde, porque os seus beneficios, os seus acertos son os nosos beneficios. Entón, nós en eso queremos que teña claro que non temos ningún problema nin de nada en contra de vostede, nin nada. Si ben é certo que estamos absolutamente en contra da ponte, non sei se ten tan claro que se vai facer, como está orzamentada, vámoslo ir vendo, efectivamente isto xa estará no proxecto e iremos vendo como se vai desenrolando e, por suposto, tamén deixar claro que esperamos que non se lle cumple ese desexo que parece medio personal, porque a nós parecenos un absoluto atraso. E polo demais, máis nada, nós o único que sí que queríamos deixar claro tamén, desde Esperta Monforte, é que vamos a renunciar tamén aos cartos deste pleno, porque non nos parece moi normal que sí que entendemos o mellor a urxencia esta que dice vostede por 5 ou 10 días, non o sei, a final de ano estudiarémolo, pero non nos parece que por 5 ou 10 días isto non nos tuveramos que pegar este atracón de cousas, de ir vendo, que ademais, polo menos pola miña parte, que me dedico a outra cousa, que non me dedico 100% a isto, non me dá tempo nin sequera un pouco a traelo máis, o sea, todo preparado que me gustaría. E nada máis. Moitas gracias, doña Cati. Gracias. Brevemente. Bueno, agradezco las aclaraciones para la celebración del pleno extraordinario, pero por eso estaría bien, cuando nos llega la documentación o en la propuesta de la alcaldía o en la memoria de la alcaldía, en alguno de los documentos, pues motivar, pues como lo ha hecho ahora, pues motivarlo en esos documentos para ya venir un poco con eso sabido y no tener que perder un poco el tiempo pues exigiendo, reclamando, porque se hace urgente o no se hace urgente, ¿no? Entiendo lo que acaba de decir y más lo del alumbrado. Es que efectivamente, claro que me parece necesario el cambiar el alumbrado y que se aproveche esta circunstancia, ¿no? Y que también, pues bueno, creo que es que viene estipulado en un reglamento de la Unión Europea, la necesidad de reducción, el reglamento de la Unión Europea 1303/2013, favorecer la transición a una economía baja en carbono y además la eficiencia energética, que usted mismo ha dicho, que nos va a llevar a que en 3 años esté amortizado esa inversión, con lo cual eso sí nos parecería bien. Por eso que el hecho de explicar bien los proyectos y explicar bien en qué se gasta el dinero, pues puede ayudar a que se pueda votar de una manera más adecuada y no quedarnos en una abstención como nos vamos a tener que quedar. Entonces, por nuestra parte, nada más, a ver si para siguientes plenos y sobre todo los que tengan que ver con presupuestos y podemos pues averiguar con más exactitud pues los proyectos que tenga el equipo de gobierno en mente. Nada más, muchas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Pois empezo polo final, agradecerlle o tono e agradecerlle a abstención, de verdad. E nós non temos ningún problema en explicar as cousas. Pasa que, claro, se ainda non presentamos os proxectos, pois non os presentamos. Non se preocupe, despois daremos a explicación que vostede queira. Don Emilio, non me había dado cuenta eu que vostede estaba falando en retórica, non me había dado cuenta, a verdade, pero xa que o explicou que era retórica, eu se en retórica vou dicir que ten razón, que debemos ser dos que máis proporcionalmente gastamos en relación coa población en COVID. Sí, bueno, xa entendí o que quixo dicir. Somos dos que máis, Se non fixes vostede, vai vostede por aí buscando o que hai de outros concellos, en Galicia, fora de Galicia, e proporcionalmente a población que teñen, a ver quen dedicou os fondos que dedicou este concello a axudar a todos. Todo sempre se pode considerar insuficiente, que se pode facer de outra maneira, o que vostede queira. Cada un cando goberna pode facer a súa maneira. Pero, visto globalmente, digo eu a usted que non vai haber moitos que nos ganan os monfortinos, a todos os monfortinos, que estamos aquí e os que están fora na calle. Porque, ao final, este goberno é o goberno Monforte, non é o goberno meu. Fala vostede de medio rural que hai unha baixa. Non hai, hombre, non hai. Non, mire, se vostede vai a valorar o traballo que leva feito os equipos de riego da Diputación, superan moitísimas veces os 75.000 euros. Pero moitísimas veces. Así que non hai baixa ninguna. Que hai unha reubicación dese diñeiro, eso sí, pero non hai baixa ninguna.
En turismo, home, eu creo que habrá que esperar, porque nós tínhamos efectivamente pensado facer unha inversión importante en turismo. Pero se ahora mismo non se poden reunir grupos de máis de 10, que estamos promocionando? Caixa botellóns, caixa contagios, que facemos? Se non podemos facer turismo. Pois habrá que esperar. E cando nos liberemos un pouco desta pesadilla, pois habrá que facer un esforzo en promoción, pois do Concello, da Ribeira Sacra, en fin, de todo un pouco. Volver a celebrar os eventos que tiñamos, da Feira Medieval, do Festival do Viño, etcétera, etcétera. Que, por certo, xa lle digo aquí que, e isto é unha primicia, de que se levamos meses aquí no Concello, a marca de Festival do Viño da Ribeira Sacra de Monforte a ten o Concello, a pesar de algunha oposición. Pero digo yo a usted para que o sepa usted, para que non sepa nadie máis que usted. Solo para que o sepa usted. Bueno, dito eso, don Germán, eu creo que debería facer ben os números, porque fala usted dun 30 e pico %. A ver, primeiro que non é verdade. O porcentaxe prácticamente do 50 é o 49,36, porque o que se dedicou ao plan reactiva era 1.100.000 euros. 1.100.000. Se se gastaron 543.000 euros, faga usted o cálculo, e verá que anda prácticamente no 50%. O 50% serían 550.000. Foron 543, fíxese vostede a diferencia que hai. Por tanto, non é o 30%, hai que facer ben os números. E vostede debería entender que non é, porque eu creo que a xente sí tuvo interés. Como non iba a ter interés? Claro que sí. Pediron os que poderon pedir, os que non podían pedir non poderon pedir, os que non pecharon non poderon pedir. Que pasa? Que nos preveemos que a dimensión do problema podía ser maior. Igual que preveemos, cando dedicamos 500.000 euros a servicios sociales, que podía haber unha avalancha de peticións. E é certo que se multiplicou, que aumentou a mellor 100%. Pero, ainda así, ahora mesmo non chegamos aos 100.000 euros. E a previsión que nos fan os servicios sociales é que con 120.000 ou 100 non sei cuántos mil, pois chegan. Iso non é facelo mal. Ou igual que no do plan axudas a familias. Oiga, nos prevemos, pero mira, é moi sencilliño. Collendo o padrón e mirando as casas que hai habitadas en Monforte, salen 7.790. 7.790 casas habitadas. De unha persona, de dúas, de tres de catro, de máis de catro, etcétera, etcétera. Entonces, nos en función de eso preveemos. Oye, si aos de dúas persoas llevamos a dar 50 euros, aos de 3, 4, 75 e aos máis de 4, 100, o presupuesto é este. Que despois non o piden todos. Se os que se consideran ricos non o piden, que problema é o meu? No, pero eso é ser insolidarios, don Germán. Eso é ser insolidarios, porque o que eu dicía era, pídano, porque están beneficiando o comercio, están beneficiando a hostelería, están beneficiando as ferreterías, están beneficiando os que venden abonos, os que venden semillas, os que venden o que sea, as peluquerías, os abogados, os xestores, onde queiran, porque nós dicíamos que onde queiran gastalos, non asesoría en todo. Pois esas persoas que non o pediron foron un pouco solidarios, porque houberan metido na economía de Monforte o diñeiro que non se vai a gastar. Entende? Porque se van a gastar aproximadamente 300.000. Aproximadamente, porque vamos a empezar a repartir xa os bonos, máis ou menos pola proyección que temos, cerca da mitad están xa vistos, e é unha pena que esses que non pediran, non pediran. Non para sí, para beneficiarse sí, porque efectivamente habrá xente que non o necesita. Pero, oiga, por que non o pides e o gastas en algún sitio que lle ven como Dios a ese comercio? Que hai que ser egoístas tamén, ese tipo de egoísmos que yo como cobro, yo que sei, 2.000, non me hacen falta. Bueno, pero o mellor o ferrateiro aquel que podías comprar uns tornillos, sí lle fai falta. Ou comer o plato do día en algún sitio. Ou consultar a doña Cati ou a don Iván. Ou ir á gestoría de non sei quen. Ou comprar piensos en non sei que sitios. Ou alimentos, ou ropa, lo que sea. Pois, sinceramente, cada un é moi libre.
De todas maneiras, que o pido o 60% non está mal, Pense vostede que nas eleccións autonómicas en Galicia votou o 50%, ou por aí. Así que tuvo máis interés o plan de axuda ás familias que as eleccións autonómicas. Falaba vostede da ponte. Mire, a ponte imos ir dando os pasos con tranquilidade para lograr ese objetivo que nos levábamos no noso programa de goberno para cumplir o programa de goberno e, por tanto, non vamos a facer. Foi o que votaron os ciudadanos, como dice vostede, aplastantemente. Por tanto, habrá que fazer caso ao que votou a xente, non? E iso é o que me fai moita gracia, de salvemos el malecón. Non sei que facían os outros que agora queren salvalo cando arreglábamos, que dicían que cortábamos os árboles. Claro, era unha poda, non era un corte. Isto tamén hai que sabelo. O malecón está salvado, non se preocupe. O que hai que salvar os dos do non. Iso é o que hai que facer. E non é nada personal, como lle acabo de dicir, non. Iso é unha proposta, vai a unhas eleccións, votan, gana, e hai que cumplila. Para iso se vota, senón para que votamos. Bueno, e será, mire, usted dice un paso atrás, non, un paso atrás é o que vostedes pretenden. Esta ciudad necesita pasos adiante, e este vai ser un paso adiante, na mobilidade, en dotación de infraestructuras, incluso para temas turísticos. Xa lle dixen que esa ponte vai ser onde moita xente faga fotos. E un día así de broma dixen que sería a Torre Eiffel de Monforte. Non será tanto, evidentemente, porque Monforte é un pouco de París, pero será un elemento de atracción en un lugar, sin duda, como temos en Monforte, en Malecón, en un lugar ben fermoso, sin duda. E vai non seguir sendo. E con maiores servicios de mobilidade por ciudadanos. E, sobre todo, para conseguir eso que todo o mundo leva falado non sei quantas veces, e usted apoiou ben a un goberno en un certo momento, pero que nadie se atrevou a poñer a Pontevedra peatonal. Bla, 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 sí. Pero facer, non. Home, pois se acabou o bla, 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 e chegou o momento de facer. Claro, os do bla, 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 ahora non queren. Pois, home, mire, nós sen aspaviento ningún, con toda a tranquilidade do mundo, vamos a seguir traballando. Vostede dice, ojalá non se faga porque non sei que. Xa iremos dando pasos. Xa iremos, non se preocupe. E as administracións, cando se presentan proxectos solventes, sólidos, pois poden poñer algún condicionante que ao mellor hai que adaptar. Pero se se fan autovías, aves, e se salvan grandes cosas na naturaleza, o malecón tamén se vai salvar. Non lle quepa a vostede ninguna dúda, a pesar de algunha chinita que apareceu por aí, pero eso xa está en vías de solución tamén. Así que, con sacar o zapato, sacudir a China e volver a poñer o zapato, xa está. Así que, vamos a ir por un camiño, non se preocupe vostede. Bueno, nada, damos por rematado o debate. Gracias polas súas aportacións. E sabrán vostedes como isto que imos aprobar hoxe vai dar lugar a que teñamos o ben contratado, o ben comprometido, o ben conveniado proxectos importantes para a nosa cidade, se non sabrán. Moitas gracias. Sometemos entonces a votación o primeiro dos puntos, que é a aprobación inicial de expediente de transferencia de crédito 44/2020. Votos a favor. 10 votos a favor. Votos en contra. Un voto en contra, Desperta Monforte. Abstencións. 4 abstencións do Grupo Popular e BNG. Queda, por tanto, aprobado o primeiro dos puntos. Punto segundo. Aprobación inicial de suplemento de crédito extraordinario financiado con baixas por anulación 45/2020. Votos a favor. 10 votos a favor. Votos en contra. 2 votos en contra de BNG Desperta Monforte. Abstencións. 3 abstencións do Grupo Popular. Queda tamén aprobado o segundo punto. E non habendo máis asuntos, rematamos a sesión. Moitas gracias a todos.